Ola, douche a benvida a Xadrez 64, a canle onde atoparás xadrez a todos os niveis en galego. Ola, neste vídeo explicarei as tres fases dunha partida: a abertura, o medio xogo e o final. Cando falamos dunha partida de xadrez, dependendo do momento en que nos atopemos, haberá diferentes plans. O momento en que as pezas saen, chamámolo abertura, e o obxectivo é situalas en casas onde desenvolvan o seu papel dunha maneira eficiente e dunha maneira armónica para así poder atacar obxectivos e rematar gañando por xaque mate ao rei. No medio xogo as pezas xa están fora, xa están situadas e aí debemos comezar a resitualas e a buscar plans. E cando estas pezas van cambiándose, van trocándose, van desaparecendo e quedan menos, é cando chegamos ao que chamamos o final. E no final hai poucas pezas e polo tanto hai menos opcións de remontar en caso de ter un erro. E tamén, como hai menos pezas, son máis fáciles de estudar. Hai moita teoría sobre finais de reis e peóns, sobre finais de peóns con torres e son máis técnicos. Primeiro vou vos ensinar unha partida de exemplo para ir situando as fases nela. Aquí estamos na abertura, non? Tanto as brancas como as negras van sacando as súas pezas e van situándoas. Non quero centrarme moito nos detalles, é simplemente para que o vexades. E aquí xa comezamos a entrar no medio xogo. Xa está o centro definido, as brancas xa están enrocadas, as negras tamén, a torre branca está no centro, as negras teñen 4 pezas fora. E aquí xa comezan ambos bandos a mover varias veces as súas pezas. Neste caso, o cabalo e o bispo moven a maniobrar e as brancas moven o seu cabalo varias veces tamén, porque xa estamos maniobrando. Aquí xa estamos no medio xogo. E aquí os plans xa non consisten en sacar as pezas, senón a reubicalas en mellores posicións para atacar obxectivos concretos. Por exemplo, esta maniobra que realizou o cabalo branco e é dirixida a conquistar o posto avanzado de D5, que quedou débil tras mover as negras eses dous peóns que xa non poden atacalo. É dicir, e as negras eliminan ese poderoso cabalo. Estamos nunha fase na que as pezas xa están fora, a maioría delas, e o obxectivo non é sacalas, senón maniobrar con elas. Entón, as brancas atacan o flanco de dama cos seus peóns e van trocándose pezas, cada vez quedan menos. E aquí xa poderíamos dicir que estamos nunha especie de final. Normalmente cando quedan damas non adoitamos falar de finais, a non ser que queden moi poucas pezas, porque como a dama é unha peza que ten tanta mobilidade, sempre pode crear moitas ameazas de mate e normalmente adoitamos falar de finais cando se trocan as damas ou cando quedan poucas pezas. Nos finais os peóns cobran moitísima importancia, porque como hai menos material sobre o tabuleiro, é máis fácil avanzalos. E cando un chega a oitava fila, como xa sabedes, pois coroa e convírtese noutra peza. Entón, aquí as negras xa están perdidas, pero como a dama é tan móvil, o que buscan é xaque continuo, aínda que, como veredes, non van logralo.
finalmente o peón branco vai chegar antes que o negro. E se as negras tamén tratan de coroar, as dúas damas brancas atacarán o rei e darán mate. Entón as negras decidiron abandonar. Esta partida xogaron a Anand contra Svidler. Anand é un ex-campeón mundial e Svidler foi moitas veces campeón de Rusia, ambos xogadores de elite. E agora imos ver un pouco máis detalladamente, tampouco moi en profundidade porque non quero meterme moito en detalles, os plans nas diferentes fases. A abertura é a primeira fase, como xa sabedes, e temos que sacar as nosas pezas. Entón, movilizalas, porque están dentro, ainda están detrás dos peóns, por lo tanto temos que sacalas para que colaboren e levar con elas a cabo os nosos propósitos co obxectivo de gañar a partida. Entón, movilizalas, controlar o centro, que son estas 4 casas que tedes aquí marcadas. O centro pequeno e o centro grande, que digamos, tamén son os arredores. Por que temos que controlar o centro? Porque o centro é a parte do tabuleiro que está máis preto do resto. É dicir, dentro do centro temos calquera punto moito máis accesible. É dicir, un cabalo nun lateral pode mover a menos casas do que por exemplo pode mover un cabalo no centro. Aquí. No centro temos acceso a 8 casas. Mentras que no lateral só temos acceso a 4. E se xa o cabalo estivese nun recuncho, nunha esquina, só tería acceso a 2. É por isto que digo que temos que intentar controlar o centro, porque dentro do centro as nosas pezas son máis activas e controlamos máis espazo. Mais poñer o rei en seguridade, enrocándonos. Por que? Porque para controlar o centro moitas veces o que facemos é avanzar os nosos peóns. Entón o rei deixa de telos diante e comezan a ver columnas e diagonais abertas contra el. É por isto que unha vez enrocados, estes 3 peóns, que normalmente non se moven tanto como os centrais, quedan para protexer o noso rei. Tamén un motivo táctico moitas veces son os peóns de diante do alfil de rei, F2 e F7. Estes dous de aquí, F2 e F7. Por exemplo, en un gambito consiste en sacrificar un peón ou varios para acelerar o desenvolvemento das nosas pezas, chamado gambito de rei, que ten 2 obxectivos principais. As brancas perden un peón, isto hoxe en día considerase moi bo para as negras, pero hai que saber xogalo. A cambio, as brancas teñen a compensación de 2 peóns no centro contra un dos negras e ademais unha columna F que tratarán de aproveitar que a súa torre e un bispo aquí en C4 coordinándose contra F7. O outro exemplo sería a abertura italiana, na que as brancas sitúan o seu bispo aquí e xa hai que ter moito ollo co peón de F7. Por exemplo, hai unha variante con cabalo F6 e cabalo G5. As negras poden entrar aquí, pero ante este ataque xa teñen que adoptar variantes concretas e ir con moitísimo cuidado, porque comer aquí xa topa con este sacrificio. Os que saibades un pouco máis de xadrez e teñades un nivel un pouco máis alto, probablemente xa o coñezades, pero se non, recomendo vos que vexades un pouco esta posición. É dicir, F2 e F7
marcos aquí porque antes se estaba todo centro marcado, normalmente son vulnerables, porque son os únicos peóns que están só defendidos polo rei. Por exemplo, tanto as brancas como as negras movilizan as súas pezas, controlando o centro. Tamén normalmente sacamos primeiro os cabalos, porque temos máis claro que van ir a C3, C6, a C3, C6 e F3, F6, dende onde controlan o máximo número de casas do centro. En cambio, os bispos non sabemos aínda se queremos sacalo por aquí, se queremos sacalo por aquí, se primeiro imos romper e despois, se primeiro queremos romper e despois sacalo por D3, se queremos sacalo polo que chamamos fianqueto, se queremos sacalo por aquí para evitar unha clavada. Aínda os cabalos temos moito máis claro dende antes a onde queremos situalos. En cambio, os bispos podemos sacalos dependendo do que xogue o rival e como evolucionan as cousas, podemos sacalos a diferentes casas. Perdón, aquí. Entón as brancas sacan o seu bispo e presionan o cabalo, polo que indirectamente están loitando polo centro ao atacar pezas inimigas que o controlan. As negras tamén desenvolven o seu bispo, tamén controlan o centro, poñen un ollo sobre F7 por sobre F2. As brancas enrocan, poñen a seguridade do seu rei, as negras fan o propio. E isto é un desequilibrio que chamamos. Porque é un desequilibrio. As brancas ceden a parella de bispos que agora teñen as negras, pero a cambio destrozan a estructura das negras dándolles peóns dobrados, que son máis débiles, porque un peón dobrado significa que ao estar diante de outro, ese outro non vai poder defendelo e vai ser máis facilmente atacable. As brancas continúan sacando as pezas, as negras igual. Entón aquí xa estaríamos no medio xogo. A ver se carga isto. Bueno, vou contando vos mentres. No medio xogo, aí, as pezas xa están fora. E xa temos que comezar a manobrar con elas e buscar obxectivos máis concretos que na abertura, onde simplemente cos principios básicos xa normalmente obtemos unha boa posición. Entón, a estrutura de peóns normalmente adoita determinar os plans que temos que adoptar no medio xogo. Por exemplo, aquí temos un centro bastante bloqueado, as negras poderían romper, as brancas tamén, pero de momento parece complicado. E a estrutura de peóns das brancas, como podedes ver, apunta cara ao flanco de rei, mentres que a das negras apunta cara ao flanco de dama. Que significa isto? Que os plans negros habitualmente consistirán en lanzar os peóns de flanco de dama para tentar crear debilidades na posición branca, mentres que os plans brancos consistirán en aproveitar esta columna para a súa torre para situar un cabalo fortemente en E5. Despois esta mesma torre poden pasala por terceira fila e o plan das brancas vai ser atacar no flanco do rei, como un segundo, así, como determina a estrutura de peóns. Este é un exemplo, a estrutura de peóns pode non estar fixa, pode ser dinámica, normalmente hai moitos plans que podemos escoller e moitas veces é cuestión de gustos. No final, este xa é un final moi final, hai poucas pezas, non? Por lo tanto, é máis importante a precisión que en etapas anteriores como medio xogo. Por exemplo, nesta posición, tanto as brancas como as negras poden facer moitas xogadas. As negras poden xogar a 6, poden xogar bispo G6, poden xogar torre B8, poden xogar a ver se me ocorren outras, cabalo a 5. Poden facer moitas xogadas que as cales non se quedarán perdidas e son perfectamente válidas. As brancas igual, poden xogar cabalo a 5, poden xogar a 4, poden xogar a 3. Nesta posición hai que ter cuidado
nesta posición en concreto hai que ter cuidado porque as negras están ameazando cabalo B4, non podemos comer porque estamos clavados e nos capturarían a dama, o cal nunca queremos. Entón as negras, con este dobre ataque, atacarían tanto dama como bispo e poderían capturar un bispo de casas brancas que é máis poderoso que este cabalo nesta posición. Pero aparte diso, unha vez solucionada esta ameaza, as brancas tamén poden xogar diferentes cousas como h3, cabalo e5 ou b4, torre d1. É dicir, como hai máis pezas, hai máis flexibilidade. E na abertura tamén. Mentras que no final, ao quedar tan poucas, hai que xogar moito máis fino para non quedar perdidos ou para lograr esa vantaxe que tanto buscamos. E puxemos este exemplo dun final de reis e peóns. Noutro vídeo analizaremos máis finais de reis e peóns. E o plan das brancas vai ser correr este peón, non? Lóxicamente, a única forma de gañar que teñen. E despois dar un mate con rei e dama. Para iso, o rei branco ten que acompañar o peón e o rei negro vai tentar opoñerse a iso. Que pasaría se as brancas dixesen, bueno, lanzamos o rei directamente? As negras farían o mesmo. Temos aquí este maravilloso libro que con poucas pezas, creo que ata 7. Hai libros de 6, 7, 8 pezas que nos din, chamámoslos táboas de finais, que nos din a solución exacta a cada posición, cada xogada gaña, cada xogada se gaña, se fai táboas ou se perde. Normalmente tamén din en cantas xogadas. E dicir, esta posición son táboas. As brancas poderían levar o seu rei, pero as negras, este é importante, aquí xa vedes, de todas estas xogadas, só unha consegue facer táboas. Agardando a que o rei branco avance para opoñerse a él. Este é un exemplo da precisión que fai falta. Entón, esta posición son táboas. Pero aquí as brancas teñen un único plan, unha única forma de gañar, que consiste en dar un rodeo. Por qué? Porque para cando o rei chegue, o rei branco vai ir polo outro lado e as negras non van gañar o que chamamos a oposición, que consiste en situarse diante do rei inimigo para evitar o seu paso. É dicir, controla o seu paso. Este é un exemplo da precisión que fai falta nun final. E este final é un dos que se estuda, de reis e peóns, porque é importante coñecer a técnica para cobrar con rei e peón contra rei, porque moitísimos finais rematan neste. Nos seguintes vídeos veremos diferentes tipos de finais. O seguinte en concreto será reis e peóns, co obxectivo de coroar. Pero antes dese vou facer un sobre mates básicos con rei e dama contra rei e torre contra rei e dos bispos contra rei. O de bispo e cabalo vou deixalo para máis adiante, porque é un pouco máis complicado de dar. A partir de agora sacarei un vídeo cada xoves para manter o ritmo. Tamén vou vos recomendar que vexades os vídeos de Chess24 en YouTube, porque últimamente están sacando novos vídeos tamén para principiantes dende cero. Se vos lembrades, no anterior meu recomendeivos que virades un chamado... non me lembro como se chamaba. Era un de Pepe Cuenca, que regras básicas tamén menos explicado co meu, bastante máis ameno. E agora sacaron outros explicando outros conceptos como afogado. Está moi ben tamén mirar outro tipo de material. Sen máis, un saúdo e agardo vos no próximo.